Iso asómese depois de que en Galiza Ceibe se dá unha decisión moi importante en que a maioría da organización decide abandonala. A maioría da organización abandona, con históricos como Ferrín, García Crego e outros, abandonan a Galiza Ceibe e pensan que a organización se debe autodisolver. Agora, inicialmente, despois, aínda que o xornal Espiral era o voceiro de Galiza Ceibe, así figura nos seus estatutos, o grupo este que se separa conserva-o. E nos primeiros tempos e despois, cando xa non estaba en Galiza Ceibe, había unha certa belixerancia ou condescendencia co galego reintegrado. De facto, ali publicáronse algúns artigos en norma reintegrada, como é o caso de Xulio Bécher, tamén unha cousa miña que non estaba recollida dunha carta que eu enviara á revista Follas Secas e reproducirona tal e como ela o vai enviar. O problema tamén é político, eu creo que se non chega a vir a guerra, vamos, aquí que en guerra houve, que foi un golpe militar fascista, as cousas terían evoluído de outro xeito, aínda que había polémica en torno a iso, pero que a cousa sería diferente. Agora, nas dificultades que ten o galego para reaparecer como lingua de cultura e como lingua escrita despois, eu creo que tería moitas máis dificultades se aparecer como cunha normativa que sería considerada como estranxeira, porque tanto se collemos a norma Agal como a norma Padrón, non esquezamos que a norma Agal é casi portugués do século XVI, a norma Camões escribía moito parecido. Entón, hai un discurso, digamos, o discurso tolerante, que considera que o galego, o vasco e o catalán, que finalmente son linguas españolas que dan máis riqueza, máis tal. No caso do catalán teñen o problema de que hai unha parte de França, do Estado francés, onde se fala catalán, pero en fin, ali o catalán está casi a se extinguir, aínda que hai defensa del. Pero ben, o catalán, por outra banda, non ten estes problemas. E o catalán pois non é a lingua de ningún país independente, a non ser de Andorra, que é un país bastante pequeniño. E o vasco, pois que tamén está dos dous lados da fronteira, pero a maior parte do lado español. Históricamente, ademais, ainda foi máis do lado español, como ocorreu co catalán, que perdeu territorio, antes estaba prácticamente todo dentro do Estado español. Pero claro, o galego resulta que é unha lingua universal, ou seja, é unha lingua que se recoñece inmediatamente como estranxeira, unha lingua que se fala en América, en África, en Asia, en Oceanía, oficial pois da ONU, na Organización de Estados Americanos, na Organización pola Unidade Africana. E claro, se nós falamos unha lingua estranxeira, é que somos estranxeiros.
A transmisión xeracional, ou seja, isto estáse a ver que na Galiza, especialmente nas cidades e grandes vilas, está a perderse non xa en falante, sino en calidade. Cando escoitas na televisión galega que fala xente dunha certa idade e que fala xente nova, a comparación, o desgaste lingüístico do galego a nivel fónico é pavoroso. Cumprir non nos cumpriu, se fixo todo o que pudo para cumprilos e adiantou moito. É curioso que hoxe haxa unha das referencias da norma gal que chega a máis xente e que máis popular é o Novas de Galiza. Sin embargo, o Novas de Galiza non está ligado orgánicamente á gal, porque a gal, os seus obxectivos máximos pois serán chegar a que iso fose adoptado oficialmente por todo o mundo. Iso evidentemente non se chegou. Hoxe existen ademais outras organizacións reintegracionistas que en tempo non existían e que, digamos, pouco competidoras da gal, da que ás veces hai movimentos de unidade. Eu penso que se pode chegar, todo é escoller o texto. Pero textos podes encontralos tanto en castelao como en Rosalía como noutros. Non esquezamos que ese poema tremendo de Rosalía, ese da gaita galega, que di: pobre Galicia, non debes chamarte nunca española. Podes ir máis longe. Pasa que, non sei, se falamos de narrativa, por exemplo, que é un xénero máis lido comúnmente, seguramente que entre os escritores novos pois podes achar obras máis atractivas que os dous de sempre, de Castelao. Podes, porque tamén en bastantes escritores novos dáse unha perda de riqueza lingüística bastante grande, salvo algunhas gloriosísimas excepcións, na que citaría, por exemplo, un caso dun home que non é precisamente reintegracionista, ainda que tampouco é belixerante, que é Bieito Iglesias. Agora, se tú colles un texto de Bieito Iglesias, verás tamén que, con que lle mudes a grafía, resulta un texto que pode ser perfectamente correcto en portugués.